Son Lola Rosales Pasos. Nacín no Canto da Area, no 1934, o 23 de enero. E o meu traballo que foi, primeiro fui a capilla, a escola da capilla do Canto da Area. E cando viñamos para cá eu tiña 15 anos. E depois, aquí, o meu traballo, o primeiro traballo que fixe foi ir a Derrero a traballar. E depois de Derrero, cando veu a silulosa, deixou de coller o marisco e fomos para as bateas. A primeira batea que houve aquí en Lourizán, aquí en Tambo, foron as de Patiño. E depois as de Patiño veu Sagarra, no Miguel Sagarra, que puxo as bateas. E depois veu un da escola naval que chamaban o Capitán Molins, que foi cando fomos nós traballar, miña nai, seña Claudina Carraja, e das bateas fun a Ribeira, era a batea e a Ribeira. E depois da Ribeira ao campo, tamén fun a fora. Era conserveiro, traballaba a meixa, sardiñas, xorelo, bonita, traballábase todo, de todo. Era unha fábrica importante aí que era chamada Invencible. A fábrica era chamada Invencible. Non sei, as de antes trataban máis, que o encargado que había era o Morronca, tratabas moi mal. Pero nós depois, a mí, cando eu fui, estaba un encargado que chamaban Antonio Isturiano, era moi boa persona. Ese non me trataban. E máis había unha encargada que chamaban a Chínfana, que era de aí da banda do río, da costa, de Marín, e insultaba moito. Andá, a moverse! Na conserva, pois, entrín aos 14 anos, salín aos 17, porque foi cando veu a silulosa. Nas bateas, hasta que deixaron de... hasta que deixouse de traballar, que viñamos para aquí, para a Ribeira. Na Ribeira hasta agora, hasta os 65 anos. Porque íbamos a bateas e máis a Ribeira. Os que había antes era a fábrica, os que traballaban na fábrica, traballaban na conserva, ou na Ribeira, e traballaban nas bateas, teñen vido moita xente, mas traballaban na lonja, a traballar no peixe. E aí tense ganado ben a peseta porque cando se botaba na derrera por aí, cobrábase por semana. E tense cobrado a 15.000 pesetas, a 12.000 pesetas na semana. Porque antes estaba o birbiche a 6 pesos, a 50 pesetas e a 6 pesos. Un queixo valía 6 pesos. E depois vai cando veu Pireira, e depois a comprar pa Peña, e puxo o queixo a 10 pesos. E na semana quitabas a 9.000, 10.000 pesetas, así, porque daba. Que depois xa non quixeron, Herrero xa deixou de facer birbiche e todo. E depois transportábase para... Mansita compraba, e máis as compradoras transportaban para Madrid, para San Sebastián, para Valladolid, para todo iso.